A Concellería de Festexos adiantou esta mañá parte do cartel de cantantes e grupos musicais máis destacados que actuarán este verán na localidade, no marco das festas do verán e tamén a patroa. A primeira das actuacións terá lugar o 1 de agosto na esplanada da Lonxa Vella e incluirá os concertos de Hueco e Galician Army. A outra data sinalada será o concerto de Kiko Veneno, previsto para o 13 de setembro, coincidindo coa festividade de Santa Uxía, patroa da cidade. Creemos que se consigue desta forma traer artistas para todo tipo de gustos, pois hai desde música flamenca a unha fusión de ritmos un pouco máis latinos con hueco, a música electrónica, se apoia a artistas autonómicos como son Galician Army, que teñen un potencial de crecimento, xa digo, enorme, así como traemos a artistas xa que son referentes a nivel mundial, digo, como é Kiko Veneno, que este ano pois vai actuar en Madrid, en Cartaxena, en Sevilla, en Barcelona, e dentro de toda esta xira inclúe Ribeira. Para min é un honor poder facer a presentación destes 3 concertos e espero que agraden a todos os veciños. Todos os concertos serán de balde. Nas próximas semanas a Concellería de Festexos irá dando a coñecer máis actuacións, co fin de ofrecer un amplo e variado cartel musical este verán en Ribeira e así atraer a máis visitantes.